Cambiamos de asunto. Un estudio realizado por unha empresa auditiva destaca que somos unha das sociedades máis ruidosas do mundo. Os ruidos que máis molestan aos galegos, como no resto de España, son os derivados das obras e do tráfico. Neste Día Mundial da Concienciación contra o Ruido coñecemos máis datos, algúns deles curiosos, como a cuestión de que o 34% dos galegos afirma estar farto de escoitar falar os políticos. As chamadas patrullas silenciosas percorren varias cidades españolas, entre elas a Coruña. Neste día de concienciación contra o ruído, a empresa auditiva GAES presentou un informe que sitúa a España no segundo país máis ruidoso do mundo, logo do Xapón. Aquí en Galicia os datos son semellantes ao resto do Estado. Así as obras e o tráfico son os ruidos máis odiados, un 85% e un 60% respectivamente. Todas as obras de que levan aquí meses por aquí e por ali son constantemente insoportables, pero supoño que é inevitable, non? Son as consecuencias de algo que hai que facer, entonces non podo facer outra cousa. Hai outros sons moi molestos, por exemplo, o 29% dos galegos faría oídos sordos ao fútbol, pero aínda hai máis. É curioso que na enquisa que sale un 34% dos galegos que tamén se queixan de que están fartos de ouvir os políticos. É unha cousa curiosa. Bueno, sale aí, deixémolo como esa curiosidade, non? Tamén incomodan moito as sereas das ambulancias, os ronquidos da parella, cun 24% e un 22% respectivamente. Pola contra, o son preferido dos galegos e o do mar, segundo un 81% das persoas consultadas. O informe reflexa tamén que as constantes estridencias ou malos hábitos provocan cada vez máis perdas auditivas. Cada vez son máis as persoas xóvenes, nos está a sorprender, que xa teñen unha pérdida que é reversible, que solamente se pode solucionar con axuda auditiva, con un audífono. Por iso queremos concienciar que hai que facer algo, toda a sociedade, para vivir en ambientes máis silenciosos. En silencio, as patrullas fanse entender desde a Praza de María Pita. A crise económica está a causar que se produzan roubos sorprendentes no